Nesta exposición fixemos un estudo antropolóxico cultural sobre o rural de Galicia, no que nos basamos na lareira. Temos diferentes seccións como pois o lume como centro da lareira, o ciclo da auga na casa, conservación de alimentos, pesas a medidas e outros materiais que se poden ver na mesa do fondo. Tamén tratamos as tradicións galegas, contos, refráns que recollemos nos archivos que temos aí. E tamén unha parte moi interesante que viría a ser as palabras en desuso, que temos unha especie de vocabulario feito tamén nos archivos. Vamos falar do tostador de pan que ponse ao lado do lume, ponse aquí a rebanada de pan, quéntase e cando está, pois dase a volta e polo outro lado, e listo. Procede de Cataluña e tiñámoslo aquí para expoñer. Este objeto se llama mielera y se utilizaba para conservar chorizos, queso, más bien embutidos, a veces con aceite y a veces sin aceite. Y bueno, lo especial de la mielera es que es por este canalillo que vemos aquí, se le ponía miel para que los insectos cuando subieran, las hormigas o así, se quedasen pegadas y no pudieran entrar dentro para fastidiar los embutidos. E máis ben esa era a súa función principal. O obxecto que tes ti na man que é? Chámase cataplana, é un obxecto típicamente de Portugal, do Algarve. É conocido porque fanse neles comidas moi tradicionais de Portugal. Ten a particularidade que se pode abrir, metes aquí a comida, despois péchalo, a particularidade é que lle podes dar as voltas polos dous lados, entonces que se pode cocer a comida polos dous lados. Run, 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 run away. Run, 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 run away. Chámase chavo ou chavilla, depende da zona, é un obxecto para medir arios, como trigo, cebada, é o que usaban os sancristáns para ir polas parroquias pedindo o diezmo da igrexa. Eu presento vos o cántaro samodano, que o único que diferencia dos demais é a forma de que se leva, que, por exemplo, esta xente levaba así, así, e non caía. É a única cosa que diferencia dos demais. Suxetalo. Para suxetalo. É o que teño que dicir deste obxecto tan curioso. Se o coñecías de antes ou ata chegar a esta asignatura? Non, hasta chegar aquí non foi unha experiencia moi bonita porque culturizámonos bastante neste mundo e, hasta chegar aquí non conocemos de nada. I wonder, I wonder why.